Dicíamoslo antes, esta tarde imos a aprender cun experto a detectar o gas radon. É moi perigoso e no 70% de Galicia hai risco de concentración elevada deste gas. É un problema porque é incoloro, inodoro e insípido, Raquel. Sí, efectivamente. Ademais, durante os vindeiros meses vai medrar a presencia de gas radón nun cento de locais en Lugo. Se a concentración no aire supera o nivel máximo permitido, deberán tomar medidas de maneira inmediata. Sei que non é obligatorio porque non teño empleados, pero puxo máis que nada por a miña tranquilidade, por a miña propia salud, para estar tranquila, saber que espero que non o teña. Entonces de eso se trata, de que me midan a ver que me dicen. No meu caso teño unha empregada, entonces por obrigación teño que facelo, tamén polos clientes e todo isto, non? Entonces en conxunto sí que sale moitísimo mellor facelo. Conseguimos mellor precio. Moitos autónomos o fixeron pola propia seguridade deles, porque evidentemente o gas radón é perigoso, é un gas que é a segunda causa de cancro de pulmón, entón o que prefiren é facelo, pagar ese pequeno, porque ademais gracias a ser tantos, pois se fixe unha boa campaña, un prezo moi reducido. Dicemos máis cousas, o certo é, comentabas antes, que nas vivendas de construcción nova sí que se ten en conta todo isto, temos moita presenza de gas radon en Galicia, a incidencia en cancro de pulmón é moi preocupante, pero claro, agora temos sistemas de medición para avaliar o gas radon. Que ocorre? Que se temos que reformar a vivenda para que sexa máis segura, iso é posible, é moi caro? Bueno, a ver, hoxe en día, Juan, case todo en construcción é caro, non? Pero eu creo que invertir en temas de saúde que melloran a salubridade dun local ou dunha vivenda, non podemos entender que eses cartos nos pesen, non? É dicir, pode ser unha inversión un pouco importante, si, dependendo pois da situación, non? Imagínate, o gas radón ao final está no subsolo, non? E ascende, entón, en obra nova, en rehabilitación, cando se fai integral, xa o temos previsto. Entón, xa hai unha cámara ventilada que nos separa do terreo, colócanse láminas antirradón, pois ao mellor nunha obra, nun local que xa está en funcionamento, habrá que buscar unha medida que se adapte mellor, tanto económicamente como que sexa máis fácil, non? A hora de levar a cabo a obra. Pero para mí son cartos que non deben de pesarnos, porque é unha inversión importante para a nosa saúde. En seguridade, que estamos a falar dunha realidade máis que nos pese, e que Galicia é a zona de toda España con maior risco de gas radon debido precisamente a súa xeoloxía, que é moi rica en granito e en uranio. Aproximadamente o 70% dos municipios galegos require ademais controlar a exposición a este gas radioactivo, e hoxe, para sair de dúbidas, acompáñanos Gonzalo Guzmán, ele é director da única empresa en Galicia con certificación de calidade para facer este tipo de medicións. Moi boa tarde, Gonzalo. Falábamos dun gas, como ben avanzaban, incoloro, inodoro, preocupante para a nosa saúde, con presenza na nosa comunidade, pero parece ser que non en todas as provincias por iguais, e imos ver un poquinho as porcentaxes, se che parece, para ir analizando, porque hai algunhas que están máis afectadas ca outras, non? Imos ver agora mesmo, penso que neste caso a de Pontevedra estaba a cabeza con bastante diferencia, bueno, xunto con Ourense. Pontevedra, Ourense, perfecto, e despois Coruña e Lugo. En esa orde. Por que tanta presenza nunhos lugares con respecto aos outros? Por a propia xeoloxía? Sí, fundamentalmente polo granito. O granito non é que sea exclusivo do radón, pero é onde hai maior concentración no granito que nos outros materiais. O sea, en xeral, granito. Entonces, provincia de Pontevedra e Ourense teñen moito granito. Unha porcentaxe importante, E a Coruña igual. A Coruña, sobre todo, a cornisa atlántica. Costa da Morte, baixando todo hacia a Ribeira, e xa tocando a provincia de Pontevedra. Bueno, estas serían as cifras en porcentaxes. Ímolo ver sobre o mapa, se lles parece, analizando concello a concello, porque imos a analizar pois as vivendas con máis de 300 bequeréis por metro cúbico. Como sería isto máis ou menos? Vemos algunhas zonas dun vermello preocupante, Gonzalo. Un tinguido de vermello toda esta zona. 300 bequerelios metro cúbico son as unidades con que se mide a concentración de radón, e é moi sinxelo. Son o número de desintegracións de esos átomos de radón por segundo e por metro cúbico de aire. Entonces, esas concentracións as tes que medir durante 3 meses en época de inverno, para que podas extrapolar esas medidas de inverno, que cando máis concentra o radón, a extrapolas a todo un ano.
Vale, entonces, cando calculas se che dá 300, 400, 500 becquerel metro cúbico, é a concentración media de radón en 3 meses, extrapolada a un ano. Digamos, e iso sería o que diferenciaría estes concellos. Entonces, toda a zona vermella, malo, pero tampouco é máis do 10%, non significa que sea o 100%. Non queremos alarmar tampouco, pero bueno, aí está a presenza dese gas na nosa comunidade. Falábamos, Gonzalo, de medicións para poder vivir con tranquilidade e con seguridade. Queremos analizar eses sistemas. Se me permites, imos facer unha breve pausa, un consello e volvemos para falar polo miúdo deste tema que nos ocupa e nos preocupa a todos. 5:37 minutos da tarde, seguimos en directo no que anda aí. Estamos con Gonzalo Guzmán, director da única empresa galega que ten certificación de calidade para facer medicións de gas radon, que é algo que nos ocupa moito na actualidade. Pero se os partimos ver como se fai unha medición de radon, ese inimigo invisible que nos ameaza moitas veces dende a nosa propia casa. Mirade. É radioactivo, inodoro, incoloro e tampouco se pode saborear. É un asasino invisible e ameázanos dende dentro da nosa vivenda. É o gas radón. Esta tarde imos facer unha medición para saber exactamente que respiramos dentro das nosas casas. Mar, estamos preparados para facer unha medición de radón nesta vivenda. Correcto. Por onde empezamos? A legislación nos indica que temos que medir en planta sótano e despois en planta baixa e primeira. As habitacións onde vamos medir son as de maior ocupación, onde estamos máis tempo na vivenda, é dicir, normalmente nos salóns, nos dormitorios. Todo vai en función do chan que temos debaixo da nosa casa. En zonas graníticas, que Galicia ten moitas, é máis proclive, onde máis vamos ter. Facer a medición con métodos pasivos, que son estes botiquiños que quedan na vivenda durante 90 días. Pero como funciona isto? As partículas alfa que emite o radón impactan no detector e fan como unha pequena marquiña, que é o que despois temos que ler no microscopio. E por que precisa estar tantos días nela? É unha medida media, nos va a dar un valor medio. Por onde entra o radón? O radón principalmente entra polo chan. Tamén se tes fisuras, grietas, pois tamén pode máis fácil entrar por aí. Pode tamén entrar nas casas, pois non sei, a través da auga corrente ou do gas do sumidoiro? Tamén? Sí. É un gas, pode entrar por calquera sitio. E a nivel saúde, que isto creo que é o que máis nos interesa a todos, que pasa se estamos todos os días respirando este gas? O gas radón é a segunda causa de cancro de pulmón. E se dentro de 90 días estes botes nos resolven que hai radón na nosa vivenda, que facemos? Poñer solución a través de medidas arquitectónicas. Despois de que os botiños pasen 90 días nunha vivenda, chegan ao laboratorio e despois convírtense nesas mostras. Cada un destes detectores correspóndese cun botiño que estivo situado na vivenda. E ora hai que lelo para saber a ver que niveis dá. Temos unha media de 422 becquerelios metro cúbico. Por tanto, en esta estancia se sobrepasa o nivel el límite, que son de 300 becquerelios metro cúbico. Hai que buscar pois ventilación forzada ou algún tipo de barrera ou de solución ya estructural. Pois aquí están vendo un deses detectores que se utilizan para medir a presenza de gas radón, para facer esas medicións, Gonzalo, que me comentabas, que rexistran a súa presenza en 3 meses e logo faise un dato extrapolable a todo un ano, non? Serían estes que vemos por aquí. Os reglamentarios que se chaman. E aquí atopámonos en Ordes, como xa saben vostedes, que sabemos que é un municipio proclive a presenza de gas radón, así que o que trouxo Gonzalo Guzmán, como dicíamos, director da única empresa privada galega que ten certificación para facer este tipo de medicións, é un medidor en tempo real. Estamos medindo agora mesmo, mirade por aquí, a porcentaxe, a cantidade de gas radón que temos no noso plató. Non quero alarmarme, pero ímolo analizar en directo. Estamos en 50 ahora mismo. E iso moi por debaixo deses 300 que queréis por metro cúbico. Tamén é certo que é un horario ahora mismo
é moito peor pola noite, por exemplo. Anda, varía tamén segundo a franxa horaria. E iso por qué? Pois por dous motivos. Uno, que sin xente se apagan todo o tema de renovación de aire, etc. Entón, todo cerrado acumula radón. E despois por un tema fundamental. O radón, como é un gas, cando baixan as temperaturas pola noite, está baixando a presión. Entón, o que fai a baixada de presión fai un efecto chimenea, fai isto. De tal manera que o radón, sempre digo, o radón non durme. Ti sí que durmes. Sí, e mentres nos pero o dormimos, radón non durme. acumúlase nas nosas vivendas. Moito estamos Acumúlase aprendendo máis. deste gas. Exhalando. Inodoro, incoloro, pero que pode ser perigoso e mesmo letal. E estarense vostedes preguntando, igual que eu, pero por onde entra nas nosas vivendas este gas? Pois ímolo ver cun debuxo que creo que é bastante ilustrativo. Nos vas explicando un pouquiño, Gonzalo, tamén, para darnos consellos sobre como podemos evitar esas concentracións que poidan prexudicar a nosa saúde. Ímolo ver. Por onde entra o radón nas nosas vivendas? Estamos vendo varios condutos. Parece que ten as portas abertas. Exactamente. O radón é máis pesado que os elementos do aire. Oxígeno, nitróxeno e hidróxeno. Bastante máis pesado. Por tanto, se está no subsolo, no chan, por onde vai entrar? Lóxicamente, por aquí. O efecto das baixas presións, o que está é exhalando máis o radón. Ese efecto cheminea, non? Do que falábamos. Claro. Tamén entra polos muros. A través dos propios muros. Claro. E o importante é que despois, por encima da rasante, se acumula nas plantas baixas, primeiro andar e como moito segundo andar. Por qué? Porque o radón é moi gordo, por así decir, entón non tende a subir. Non sube tanto, pero nos primeiros andares sí que poderíamos ter ese problema. Entonces, fundamentalmente, sube a través da soleira, e despois tamén por as canalizacións, a través dos muros do sótano, forjados sanitario, tamén todo tipo de tuberías. E por ese efecto cheminea pode chegar a invadir varias plantas da nosa vivenda. Exactamente, tende a acumular. Sempre me preguntan, pero e logo o radón pola calle non hai? Claro, hai igual, o que pasa que o radón se diluye. Non se acumula, exactamente. Claro. Non se genera como esa entonces, campa. Te dá, por así decir, si mides, te dá fondo. Te dá prácticamente 10, 15, 20... Pois precisamente de medición, xa que estamos metidos en faena e estamos empezando a interiorizar e a entender a importancia de controlar este dato para estar seguros nas nosas propias casas, se queremos levar a cabo unha medición deste tipo, estamos a falar dun investimento moi importante, por un prezo económico, podemos estar tranquilos. Contanos, Gonzalo. Pois eu penso que é bastante barato, por unha razón, por tema de seguridade, por tema de saúde, pero de saúde para ti, para ti e tamén para os teus. Sí, para os demais. Para os demais, toda a tu familia. En que prezos nos moveríamos máis ou menos? Nunha vivenda unifamiliar normal podes andar entre un abanico de entre 75 e 150 euros. Na máis. Pero é seguridade, é información, e con esa información o que tes é que analizala un laboratorio, por exemplo, como nós, que é especialista en buscarlle solucións efectivas ad hoc a cada vivenda, entón, a lo mellor, con unhas medidas sinxelas, hai un radón que pode ser 400, que é un pouco superior a 300, pero poderíamos baixalo, a lo mellor, con unhas medidas colocando unhas rejillas de ventilación, por exemplo. Unha cousa sinxela, que vale 4 duros e coa que podemos realmente vivir cunha certa tranquilidade e evitar sustos e disgustos. Moitísimas grazas, Gonzalo Guzmán. A partir de 75, 100 euros, penso que é investir en seguridade, compañeros, así que está máis que xustificado. Moitas grazas. Grazas a ti.